Grazas, presidente. Señor Castiñeira, é certo que eu presentei esa emenda e é certo que eu non dixen aquí nada de que estuvera en contra de que se adaptara. Digo que é máis do mesmo, que non hai nada novedoso, que aparte dunha modificación nos prezos do solo, non se lle ofrece nada ás empresas para que se instalen en Galiza. E non se van vir de Portugal para aquí ahora. Hai decisións que se tuveron que tomar antes e se tiñan que tomar cando en Galiza se vendía na Plisán o metro cuadrado a 300 euros e en Portugal a 60 euros. Vostedes chegan ahora nas eleccións con máis propaganda como teñen por costume. E falando do índice de confianza empresarial, no primeiro trimestre baixou un 4,8%, polo tanto non sei que flores están botando vostedes. O descenso intertrimestral no primeiro trimestre, Galiza foi a segunda comunidade unidade pola cola tras Baleares. En opinión dos empresarios, estes datos intertrimestrais son os máis pesimistas das todas as comunidades autónomas, con un descenso do 22,7. No segundo trimestre, Baleares, que nos ganara en baixear no primeiro trimestre, sube un 10,6 a confianza empresarial, mentras que Galiza queda só no 5,8. E, en canto ás expectativas favorables que ven os empresarios galegos, en Galiza está no 16,8%, mentras que no Estado é do 20,7%. Polo tanto, non hai nada de que gabarse aquí, nin de que vir a decir que a Xunta está establecendo políticas distintas para atraer o investimento de capital para a creación de empresas e moito menos de industria. Fala vostede de que, señora conselleira, de que é unha política coordinada, planificada e transversal. Ben, agora explíquenoslo, porque iso tamén o podo decir eu. Vale? Esas son palabras baleiras, non din nada. Vostede non demostrou nin a coordinación, nin a planificación, nin a transversalidade. Ahora, como discurso queda de maravilla e como titular na prensa, nin lle quero contar. Pero eu lle preguntei que servicios lle ofrece as empresas, que lle ofrece vostede respecto á enerxía, que lle ofrecen respecto a transporte, que lle ofrecen respecto a comunicación, que lle ofrece respecto a servicios. Como pensan promover esta actividade industrial? Están vostedes apostando de alguna maneira por sectores estratégicos? Hai alguna política de atracción a empresas estratégicas con alto valor engadido, con investimentos en I+D+I, para atraelas, o simplemente estamos a la demanda, a ver quién pide? Y nos da igual que sea un almacén que una industria innovadora, da igual que veñan, nos da o mesmo. Polo tanto, non hai ninguna planificación, ni coordinación, ni transversalidade, moito máis alá da propaganda. Fala de que a gran contribución para os galegos vai ser a creación de emprego de calidade, ademais, emprego de calidade. Se estamos falando de 5.600 empregos en toda Galiza, empregos directos e indirectos, e os estudos nos din que por cada emprego industrial se xeneran 4 empregos no resto dos sectores. Estamos falando realmente que vostedes falan da creación como moito de 1.400 empregos industriais en todo o Estado, en toda Galiza, en 3 anos. E iso é o logro que nos ven a vender aquí. Es que non hai nada novedoso, eu de verdade sinto moitísimo ter que decirlo, pero non hai nada riguroso. Política responsable, política rigorosa, é dicir, encheu isto de palabras totalmente baleiras. O investimento, dixo ademais literalmente, o investimento é crear emprego, depende de onde invista vostede. Que investimento? O investimento da Plisán. Canto emprego se creou? Cantas empresas leva traído? Canto competiu con Portugal? E que de verdade que deberían, eu creo que como mínimo, medirse. Eu non digo que se castiguen, que se laceren, que veñen aquí a decirnos o mal que o fixeron e que van a cambiar, pero tampouco veñan aquí a vender o que é inexistente. E evidentemente, eu creo que ninguén na oposición fala da deslocalización a Portugal como algo positivo, sino que o vimos denunciando. Pero tampouco se pode mentir dicindo que a oposición trae aquí datos falsos do prezo do solo industrial en Portugal e en Galiza, porque non estábamos falando da adquisición de dereitos en superficie, sino do valor de merca do solo. Pero ademais, tamén ten
y perdone que yo diga desfachatez de falar de que lle prestamos o que lle damos mellores servizos. Xa miramos o que pasou na Plisanco Mitsubishi, que se tuvo que marchar porque non había servicios, e esas son as grandes críticas de casi todas as empresas. Polo tanto, eu sinto moitísimo que a Xunta quede outra vez na propaganda e non aposte polo desarrollo industrial dunha industria competitiva para o noso país. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo